Benvidos ao debate. Sabes, cando pensamos en como conservar o lume durante un inverno moi riguroso, pois o primeiro que facemos é construir unha lareira. Pedra sobre pedra, claro. Exacto, trazando límites claros, erixindo un espazo seguro para conter esa chama. Pois hoxe imos debater exactamente sobre isto, pero aplicado ás ideas. A cuestión é, sobreviven los movimientos gracias á protección desa lareira institucional? Ou quizáis porque o vento da adversidade erracha eses muros e esparece as brasas cara a un bosque novo? Iso é. Para estructurar esta conversa de hoxe, imos basearnos nos comentarios bíblicos da autora María Noel Tabut, especialmente nas súas análises sobre os textos dos Feitos dos Apóstolos, os Salmos e algunhas cartas do Novo Testamento. Material fascinante, por certo. Sen dúbida, a pregunta central que nos ocupa é de onde saca un sistema de crenzas a súa forza e resiliencia, da súa memoria colectiva e a súa validación institucional ou fano a adaptabilidade orgánica e iniciativa individual forzada pola crise. Pois mira, eu represento esa segunda visión. Defenderei que a disrupción provocada pola adversidade e a acción descentralizada son os verdadeiros motores que dotan de autenticidade ao movimento. E eu, pola miña banda, defenderei que a anconase institucional, eses muros da lareira que mencionábamos, son o alicerce absolutamente indispensable. Sen eles, calquera mensaxe non sobrevive a longo prazo. A institución, tal como reflecte o material, casi nunca lidera a expansión, sabes? Mais ben, corre detrás para asimilar o éxito orgánico do individuo. Ese individuo que actúa a marxe cando a presión o obriga. Ben, para poñer as cartas sobre a mesa, creo que debemos fixarnos na énfase que pongo material, no valor da estructura comunitaria. O comentario sobre o Salmo 65 deixa moi claro que calquera expansión sostible requere un vínculo firme coa memoria compartida. Memoria sí, pero a estructura ríxida é outra cousa. A ver, a autora Tabut define a transmisión efectiva dunha crenza como un proceso de impregnación lenta. Non é un lóstrego repentino que cae do ceo. É algo que ocurre dentro da familia a través de ritos continuos. Xa, pero as crises... Agarno, déixame rematar a idea. O texto advirte de xeito explícito sobre os perigos do individualismo, que adoita esvacerse rápido. Pensemos no libro dos Feitos dos Apóstoles, co exemplo de Filipe. Filipe innova, si, predicando en Samaria. E faino con moito éxito, por certo. Faino, pero o texto subline minuciosamente que Pedro e Xoán deben ser enviados desde a institución central en Jerusalén para autenticar o seu traballo. Fan isto para evitar que Filipe se converta no que a autora denomina un electrón libre. A innovación sen ratificación institucional é simplemente caos. Espera, un electrón libre. Un perigo. Se analizamos detidamente a mecánica histórica dos Feitos dos Apóstolos, decatámonos de algo moi distinto. A supervivencia mesma e o crecemento explosivo daquel movimento xorden precisamente da ruptura total do plan institucional. Ruptura total me parece unha exageración. Non o é. Fíxate. A historia comeza cunha institución en Xerusalén que está encallada. Estaban metidos en disputas burocráticas internas, basicamente pelexando sobre a xestión dunha especie de banco de alimentos para as viúdas. Bueno, organizar a caridade non é exactamente un detalle menor para unha comunidade incipiente. Claro que non o é. Pero mira quen estaba nese conflicto. Tiñamos aos hebreos tradicionais e aos helenistas. E cando decimos helenistas, referímonos a xudeos asimilados á cultura grega. Xudeos de segunda clase pa os de Xerusalén, basicamente. Exacto. Falaban grego, tiñan costumes distintos e a elite de Xerusalén xa os vía con sospeita. A institución non os valoraba igual. E Filipe era un deses helenistas, designado orixinalmente só para o servizo de mesas. Un burócrata de segundo nivel. E a onde nos leva isto? Ao gran paradoxo. Cando está a primeira gran persecución, co violento martirio de Estevo, a quen atacan? Os apóstolos directos, a verdadeira institución, non son molestados en absoluto. Quedan en Xerusalén. Quedan cómodamente alí porque a súa práctica relixiosa era tan ortodoxa que non molestaba a ninguén. Son os marxinaos, os helenistas como a Filipe, os que se ven obrigados a fuxir para salvar a vida. O texto di literalmente que, gracias á persecución, en certo modo, a boa nova desborda Xerusalén. A innovación de Filipe de convertirse en predicador fora das fronteiras non foi un plan mestre deseñado por un comité. Foi supervivencia. Foi unha resposta a unha hostilidade brutal, sí?
A tradición por sí sola mantiña o grupo estático. Foi esa hostilidade exóxena a que picou a burbulla. Vexo por que pensas iso, pero permíteme darche unha perspectiva diferente sobre o papel desa tradición. Unha institución non é só a raíz dunha árbore, imagina un volante de inercia nun motor. Un volante de inercia. Sí, costa moito traballo facelo xirar en tempos de paz mediante ritos, repeticións, memorias compartidas, pero cando chega a crise, cando o motor perde potencia ou recibe un golpe terrible, esa inercia acumulada é a única enerxía que mantén a máquina funcionando. A persecución da que falas tería pulverizado a calquera grupo de refuxiados aterrorizados se non fose pelo inmenso peso da súa historia compartida. Ese é o punto clave. Pero a historia compartida non predicaba ir a Samaria. De feito, predicaba justamente o contrario. Quizáis non a xeografía, pero sí a resiliencia psicolóxica. O comentario de Taggart sobre o Salmo 65 amosa de onde sae esa forza. A esperanza desa comunidade baseábase na memoria do Éxodo. O paso do Mar Vermello. Exacto. Cando estaban baixo asedio, literalmente cantaban sobre cando Deus converteu o mar en terra firme. Estaban baseando a súa supervivencia nun recordo de hai 1000 anos. É un relato poderoso, iso admito. E que, se ti non tes esa fundación histórica repetida incesantemente nos ritos desde neno, careces do marco cognitivo para soportar a hostilidade. O vento espallou a semente de Filipe, de acordo, pero foi a xenética desa semente, tecida pola institución, a que lle deu a forza para xerminar. Acepto que o individuo extrai forza dese relato orixinal, É indubitable. Pero a mecánica da expansión exige romper as regras desa mesma tradición. Mencionaches que Filipe foi a Samaria, non si? Sí, foi o seu destino de fuxida. Pois debemos explicar o que iso significaba daquela. Os samaritanos e os xudeos eran enemigos acérrimos, un odio fruto de divisións históricas e mesturas con povos asirios. A tradición institucional xudía ensinaba a desprezalos. Eran considerados herexes, impuros, sí. Pois entón, a institución non lle ensinou a Filipe a cruzar esa fronteira xeopolítica e cultural. Foi a disrupción a que propiciou que Filipe desbotase os prexuicios seculares. A institución presérvase a si mesma. É o individuo desesperado quen espalla a visión. Pero esa mesma enerxía da que falas, esa disrupción, leva un problema terrible de controle de entidade. Que pasa cando chega a Samaria e empeza a ter éxito? Que a institución entra en pánico. Non, que Pedro e Xoán deben viaxar alí. Esta é a tensión fundamental entre a experiencia persoal íntima e a autoridade institucional. A innovación está moi ben, pero precisa límites obxectivos. Límites para non perder o poder, diría eu. Corren detrás dos acontecementos para non quedar irrelevantes na nova realidade. Non é unha simple loita de poder, é unha necesidade ontolóxica do movemento. Se miramos o comentario sobre o Evanxelio de Xoán, a promesa que fai Xesús sobre enviar o Espírito da verdade non é unha licenza en branco para o caos individualista. Pero tampouco é un cheque para a burocracia. Fíxate en como Xesús enmarca esa promesa. Vincula estrictamente a garda da obxectividade moral. Di, se me amades, gardaredes os meus mandamentos. O Espírito non invalida a estructura previa, corrobora. Iso é unha lectura moi xerárquica. É o que di o texto. Por iso, cando Filipe está en Samaria, pode predicar, pero o texto bíblico subliña que o Espírito Santo non descendera sobre eles ata que a institución, encarnada en Pedro e Xoán, impuso as mans sobre eles. Pero non che parece que iso é un intento de reescribir a historia, un xeito de justificar o monopolio da xerarquía sobre algo que sucedeu de xeito natural? É que a institución proporciona o rito tanxible, sabes? Ese marco obxectivo que demostra que todos pertencen ao mesmo corpo. Sen ese aval, o movimento podería fragmentarse nun millón de pequenas seitas. Iso asume que a xente non ten un compás moral propio. Asume que sen xerarquía, cada individuo reclama ter a súa propia revelación particular, contradicendo ao veciño. A estructura evita o caos e mantén a mensaxe orixinal. Non foron alí para sufocar o lume de Filipe, senón para construir unha lareira ao seu redor. Sinto, pero simplemente non compro iso. E déxame decirte por que, observando a magnitude do cambio de paradigma que o texto do Evanxelio expoñe en realidade. Adiante.
Ti falas da imposición de mans como a validación máxima, pero o discurso de Jesús no Evanxelio de Xoán representa a maior democratización e descentralización do poder concebible na antigüedade. Imagina o que isto supón. Durante séculos, Deus era un código postal. Un código postal. A que te refires con iso? Literalmente, o sexa, Deus habitaba nun lugar físico, no Templo de Xerusalén, rodeado de sacerdotes, ritos elitistas e muros de pedra. Se querías contacto co divino, tiñas que pasar pela súa aduana. Ben, era o centro do culto. Era o pináculo da institución. Pero de súbito, Xesús dilles, o Espírito estará en vos, en plural, pero dentro de cada persoa. A presencia divina trasládase do monopolio institucional ao corazón do individuo. Xa, pero... Agarda, que isto é vital. Os romanos podían queimar un edificio, podían destruir Xerusalén enteira, pero non poden queimar unha convicción interna. Pero, de novo, ese espírito interior segue acondicionado á obediencia dos mandamentos compartidos. Non é un salvoconducto para facer o que un queira. Sí, pero a mecánica de defensa cambia por completo. Zabuz explica isto de maravilla cuando analiza a palabra defensor o paráclito. Actúa como un abogado defensor ou un conselleiro íntimo para o individuo no seu juicio persoal contra o espírito do mundo. O individuo illado contra o mundo. Exacto, a verdadeira liña de defensa contra a hostilidade social non son os muros dun templo, nin as encíclicas dun concilio. A defensa é esa convicción inquebrantable instalada no interior do individuo. A validación final ocorre na conciencia autónoma. Iso soa moi inspirador para un individuo forte, non o nego, pero ignora por completo a realidade da psicología humana a longo prazo. E iso lévame directamente ao gran reto. Como se transmite esa convicción á seguinte xeración? Co exemplo persoal, supoño. É que esa democratización incrible da que falas só funciona porque eses primeiros crentes xa tiñan unha gramática compartida, unha linguaxe espiritual que aprenderan no seu da estrutura xudía previa. Tabud ofrece un diagnóstico moi agudo sobre os problemas actuales de transmisión. Supoño que te refieres á falta de asistencia aos ritos institucionais hoxe en día. Refírome á perda da impregnación lenta, como ela a chama. Ela di claramente que aos mozos de hoxe faltalles memoria colectiva, e a memoria dun pobo non se mantén con lecturas académicas ou epifanías individuais esporádicas. Entón, como se mantén? Mantense a través da vida colectiva, de ritos repetidos. Para sobrevivir a través das décadas, un sistema de crenzas requere unha inmersión total da vida diaria en un ecosistema comunitario, desde as oracións da mañá até as comidas compartidas. Eso soa un sistema moi pechado. É a maquinaría rutineira a que forma o cerebro e o carácter. A conducta individual a que te refires é increíblemente efémera. É un destello que se apaga se non está sustentado por un rito colectivo que a enmarque cada semana. Pois o problema con esa visión da impregnación lenta é que asume un mundo exterior neutro ou pacífico. Un mundo onde tes o luxo de pecharse no teu grupo e facer os teus ritos tranquilamente. E cando non o é? Cando o movemento enfróntase á hostilidade real, a regra cambia radicalmente. E a proba está no comentario sobre a primeira carta de Pedro. Onde fala das persecucións dos cristiáns. Exacto. Pero a miúdo imaginamos leóns no Coliseo. E o texto de Pedro describe algo máis insidioso. Unha hostilidade latente. Marxinación social, basicamente. Iso é, unha sociedade pagá que os mira con sospeita, veciños que os sillan, xente que os vexame nos seus traballos. Nunha contorna así de velenosa, como fas avanzar a túa crenza? Xa non se trata da lareira portas cara dentro. Non podes convencer ao veciño que te odia convidando a liturxia. Dar razón da túa esperanza, non si? Iso é o que di o texto. Sí, pero mira como Tabut cita esa regla fascinante. Non fales a menos que te interroguen, pero vive de maneira que te interroguen. Conducta silenciosa. A persuasión en territorio inimigo non chega pola exhibición de poder institucional. Chega cando un individuo, operando en absoluta soledade no seu posto de traballo, actúa cunha duzura e respeto que dinamita a narrativa dos adversarios. A supervivencia vendo asombro que provoca o individuo autónomo vivindo de xeito coherente. É unha imaxe heroica e non che vou mentir, pero sigo pensando que poñemos unha carga imposible nos ombreiros dese individuo, esa persoa solitaria soportando as burlas cada día. De onde rayos tira enerxía para non renderse o terceiro mes? Da súa convicción interior.
O propio texto de Pedro ten a resposta e lida directamente co histórico. Di, o Cristo el tamén sufriu por los pecados unha soa vez. O relato fundador, de novo. Exactamente. A forza incrible dese individuo para ser asombroso no seu traballo deriva únicamente de abrazar un relato histórico obxectivo transmitido pela comunidade. O individuo non xera a súa propia resiliencia moral da nada. Tómase prestada, disti. Tómase do depósito colectivo da tradición. O texto de Pedro tamén enfatiza que a oración no segredo do corazón é indispensable. Pero esa oración é un diálogo que foi estructurado polas xeracións pasadas. Sen a estructura ensinándoche a rezar, o teu diálogo interno sería só un eco dos teus propios medos. Non ignoro que a enerxía ven dun relato, pero a institución ten un historial terrible a hora de decidir que facer con esa enerxía. Pensa de novo nos apóstolos fronte aos helenistas. Que lles pasou? Os apóstolos, os gardiáns oficiais dese relato, foron tan tolerados polas autoridades que nin siquiera tiveron que fuxir. Por qué? Porque estaban tan acomodados na estructura vixente que xa non supuñían unha disrupción para o statu quo. Iso un pouco inxusto, Simplemente mantiñan a paz mentras medraban. A paz a costa da parálise. Foi a ada comunidade que tiña menos prestixio, eses helenistas como Estebo e Filipe, os que formularon o desafío real. A institución sempre tende a apaciguar o conflicto para protexer a súa continuidade material. Xestionan recursos, claro. Prefieren xestionar o seu banco de alimentos a cruzar a Samaria. O individuo nas marxes é quen ten a lixeireza para provocar a fricción necesaria. A estructura presérvase a si mesma, pero é a iniciativa individual a que verdadeiramente espalla a visión. Pois eso pode funcionar moi ben no minuto 1 do incendio. Volvamos a nosa analoxía da lareira para ir pexando círculo. Cando o lume racha os muros e chega a un bosque novo, creando un grande incendio, que ocorre despois? Que o lume se expande. Pero, eventualmente, necesitas construir unha nova lareira nese novo lugar, ou o lume acabarase extinguindo en canto consumas polas secas. Pedro e Choán non viaxan a Samaría para sufocar o lume maravilloso de Filipe. Descenden alí para ordenalo. Para controlalo. Para integralo na historia masiva e perdurable do éxodo e da comunidade. A profunda sabedoría destes textos reside en comprender que ningún electrón libre pode manter vivo un movimento a través dos séculos. A institución funciona como a memoria duradeira dese destello individual. É un equilibrio tremendamente tenso, iso concédoso. O propio material ilustra sen pudor o esforzo agónico por manter ambas tensións en romper o tecido. Pero, á luz de todo o que comentamos, sigo sostendo que o pulso vital da historia está impulsado polas rupturas. Polas emerxencias. Exacto, non pola continuidade planificada. Cada vez que a estructura cría que tiña todo baixo control, un elemento externo ou unha iniciativa non autorizada forzaba o seguinte salto evolutivo. Ese defensor íntimo actúa moitísimas veces como un axitador contra o confort institucional. E ambas lecturas, como exploramos hoxe, están respaldadas por mecanismos profundos dentro do propio texto. É un exercicio intelectual fascinante ver como estes documentos reflecten o conflicto perenne da condición humana. A necesidade de ter raíces profundas fronte á obriga de deixarse empurrar polo caos cando a supervivencia o exixe. Así é. E por eso sempre animamos aos nosos oíntes a que non se queden só con este intercambio de hoxe. Afonden estes textos pola súa conta, analicen estas tensións e saquen as súas propias conclusións. Ao final, a gran cuestión subxacente segue vixente hoxe igual que hai 2000 anos. Podemos permitirnos o luxo de manter o lume pechado na lareira de pedra para garantir a estabilidade, ou estamos dispostos a deixar que o furacán esparexa as brasas aceptando que perdemos o control? Grafas por acompañarnos hoxe en o debate. Ata a próxima.